Que haxa unha medicina interna en Pontevedra con 33 camas e 2 celadores en turno de mañán todos os días da semana, e aquí haxa unha medicina interna con 44 camas e un celador solo. Que o Hospital de Montecelo, cunha media de entrada de pacientes que ronda os 200, teña 6 celadores no turno de noite, porque vou incluir o celador de quirófano, que eles si o teñen, e aquí este hospital teña 3, cunha media de entradas que supera os 120. 3 para atender as urxencias, máis os quirófanos, máis a zona de partos, máis todo o que xurda, porque eso, somos para todo e para nada. Esta é a situación que a diario viven os 27 celadores que traballan no Hospital do Salnés. Entre eles cubren todas as quendas e todos os servizos de luns a domingo. O persoal é insuficiente para desenvolver todas as súas funcións, por iso reclaman que se amplíe o cadro. Porque os turnos se sacan adiante a golpe de a boa vontade do personal, que hai que botar unha man, hai que traballar en equipo, xa de paso que vas, estas cousas. Esta non é maneira de traballar. Un día, por unha situación puntual, desde logo todos estamos concienciadísimos que o primeiro, o primordial é o paciente, e non te paras a decir isto a miña función, non é a miña función, tes que botar a man e a botas, o que faga falta. Ahora, o que non pode ser é a política habitual de traballo. O BNG levará esta reclamación ao Parlamento de Galicia. Presentarán unha proposición non de lei para o seu debate en comisión relativa á necesidade de ampliar o persoal. O que exiximos é o aumento desa ratio, desa dotación de persoal, como mínimo en 9 persoas máis, e que teñan unha dependencia xerárquica pois do persoal de servizos do CHOP, non? Porque en este momento ni siquiera teñen, dependen de enfermería directamente. Dende a formación aseguran que a falta de persoal eleva a carga de traballo dos celadores, algo que empeora a atención que lle poden prestar os doentes. Tamén denuncian a discriminación deste colectivo, xa que dende a dirección do hospital solicitouse a contratación de máis persoal, excepto na categoría de celadores.